María, estou vendo as ilustracións que ten este libro eh, sobre un personaxe clásico non das, das, letras, das letras galegas. Seu ano creador na súa tinta. Eh, desde logo que creador é sobre todo a tinta Que, que hai neste, neste libro non só de, de, non de textos porque... sino de unhas ilustracións maravillosas mira, a porta faceira de, de, de Santiago un dos sitios máis bonitos para min de desta de cidade. E unhas ilustracións verdadeira, verdadeiramente fermosas. A ver, bueno, contanos pues, o... o libro realmente o que trata. Bueno, está publicado por Lela Edicións. Uh -huh. E o que fai, tamén veis, eh, faltou che ler que a primeira parte, agora contóche por qué? Uh -huh. Porque é unha biografía de de Seoane, ben moi ben, ben documentada, porque de feito eh ao principio todo ben un listado dos textos que citan. Porque o que fixeron foi unha biografía ilustrada de Luis Eoane, pero remata cando Luis Eoane ten que marchar en casi, máis que marchar diría fuxir, eh, fuxir en barco para Buenos Aires, non? Entón, casi por eso pon esa ¿no? primeira parte. Sacarán logo unha segunda parte co Con co resto, resto da súa la... biografía, non? Uh -huh. Pero que te dis, o sea, é un é un paseo uh -huh. por, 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 por Santiago, por Santiago pero bueno, sobre todo por unha cantidad de, de persoeiros da cultura que, por lugares, que les conviviu e decir, por, persoas e que foi compañeiro de, de Carlos Masí durante moitos anos e que iban, por exemplo, os xoves a feira a Santiago para dibuixar que e ademais hai unha ilustración aí moi bonita da feira que pasaron moitas tardes dibuixando, por exemplo o que era Praterías cada unha das figuras que aparecen en, en Praterías tamén ves todo. Eles eh, devín pintar máis de 200 veces as figuras das portas de praterías. Bueno, pois pues, eh, fai eso un recorrido ilustrado, pero xa te digo, eh, aparecen, pois pues, mira, aquí nunha reunión, por exemplo, por un lado, Aquilino Iglesias Alvariño, Ángel Fole, Valle Inclán, Arturo Cuadrado, García claro, Sabele, no decir, dunha, dunha, todas, época que se, que se aquí en eh, Castelao, no, no Café Español, a verdade é que a min pareceu un... Me moi interesante porque sin, sin ser unha biografía destas de así moi profundas, si che dá unha visión xeral da súa vida, da súa e relación e da súa O que dá moita información porque xa o, o, o principio de do feito, libro... os propios autores recomendan, pon, textos citados, uh -huh. pero nunha notiña din que moi recomendable recurrir a mirar estos textos. Para completar, todo, para completar toda a información sobre uh -huh. esta figura. Bueno, pois creo que poder, que sempre decimos o mesmo. Para quen vai dirixido? Pois creo que para todos os públicos, sí. ¿verdad? Porque cando un un libro ten imaxes e además imaxes tan bonitas como como as que atopamos aquí Eh, pode pode estar dirixido uh -huh. a calquera, a nenos, a adolescentes eh, e a maiores. Os maiores podemos indagar máis en eh, nas propostas sí, que nos fai o propio o propio libro. Pois xa saben, unha figura relevante da nosa da nosa terra eh, con con moita información e desde logo merece a pena velo por, por as ilustracións tan bonitas que ten dentro.